ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Max namórase. ¡Voute coller! Vai! Quen anda? Que estades facendo? Chámome Maia e ele é Willy. Eu son Bela. O xogo parece divertido. Podo xogar eu tamén? Claro, síguenos. Gañei eu! Ten coidado, a que estades xogando? A dar saltos no carballo grande. Queres xogar connosco? Ai, ai... Non, penso que ese xogo non é para miñocas. Non podería... Max, esta é a nosa nova amiga Bela. Hola, Max. Hola, Bela. Vaya, estas acrobacias abriron un apetito. Ata logo, amigos. Ves á charca con nós, Max. Vai haber unha carreira de escarabellos. Hola. Contesta, Max. Hai alguén aí dentro? Sí, vou convosco. Terra á lúa, recíbesme. Tranquilo, axiña volverás ver a nosa nova amiga. Acabouse. Vamos. Grazas. Supoño que Bela xa estará experta. Ui. Bela! Bela! ¡Sube! Desde aquí vese toda a pradería. Parece que Bela o ten engaiolado. Agarda, axudámoste nós. Seremos a túa escada. Non, as miñocas non estamos feitas para gabear polas árbores. Veña, volviu a intentar. Pensa en Bela. Vamos, Max. Veña. Vou. Ui. Ai. Ai, ai, ai. ¡Au! Ai. Ai. Estamos chegando. Faga lo que fagas, non mires para baixo. Ah. Max, es un atleta. Por que non descansamos de todas estas emocións? Oh, sol. Non podías pasar horas deitada aquí. Coñezo outro ao que tamén lle gusta. E ti que, Max? Vai todo ben? Sí, se Bela está contenta, está todo perfecto. Oh, estás te queimando. Non podes seguir así.
Oi, Bela, gustaríache vir ver os meus túneles. Veríaos, pero parecen moi fríos e escuros. Dame un minuto, non tardo. Bela, esta é Lulu. Hola, Bela. Hola, Lulu. Veña, Willy, vamos. Todos preparados? Mira, Bela, xa non está escuro. Teño unha morea de túneles novos. Vamos, ímolo pasar moi ben. Ese é un atallo moi bo ata a charca, pero non llo digades a ninguén. É un segredo. Axuda! Axuda! Bela! Volvamos por onde viñemos. Axuda! Bela! Bela! Xa vou! Bela! Vou, Bela! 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 Max! Oh, Bela! Síntome moito mellor aquí ao sol. Que pasa, Max? Nunca poderemos pasar tempo xuntos. Somos demasiado distintos. Espera, teño unha idea. Concédeme vostede a honra deste baile, madame. Non hai nada como unha festa para xuntar dous namorados. Ai, é unha noite preciosa, verdade? E ademais o sol non me queima a pel. Bela, mañá merendamos nun sitio no que dea o sol e haxa sombra. Detrás de ti! A beira estáse distanciando! Ah? Non! Non sei nadar! Tranquila, estou eu aquí. Ai, Bela! Axuda! Oh, lavaos a corrente! Axuda! Vaya, vaya. Parece que hoxe vou cear cedo. Oh, non! Van dereitos á arañeira de Tecla! Sacarémolos, fai o que faga eu! Axuda! Achegadevos, pequeninos. Ei! Quen credes que sodes para roubarme a miña cea? Ai! Ai, as miñas costas! Aínda non é hora de cear, Tecla! Pequenos vándalos! Ladróns! Devolvedeme a cea! Que, namorados? Pasastes medo? Claro que non, É verdade? mellor que volva a casa agora. Adeus. Maya, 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 Maya. Maya, estou preocupado por Bela. Hai 3 días que non a vexo. 3 días. Non te preocupes, atoparémola. Unha arañeira! Está aquí Tecla, debeu coller a Bela. Oh, Bela!
Acoga, Willy, é un fío de seda dunha... Oh, Bela, Bela, és ti? Bela! Bela, onde estás? Ai, ten que estar aquí. Gustalle tanto o sol. Bela! Bela! Onde estás? Sei que non me oes. Ai, que calor vai. Un refuxio, axiña. Ai, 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 ai. Ai, Bela! Ai, Bela, onde estás? Ai, Bela! Son eu, Maia. Ah? Mira quen está comigo. Bela, és ti realmente? Ainda és máis guapa que antes. Por que non me dixeches que ia ser unha bolboreta? Dábame medo que non quixeses volver verme. Como puideches pensar iso? Eiruga ou bolboreta segue sendo a miña Bela. Agora podemos ir a todos os sitios xuntos. Ben, que se sente o terás? Doe, queimaches o sol. Tes vertixe cando sabes moito. Willy! Ai, Bela isto, Bela aquilo. Non entendo como se pode poñer así por unha femia. Ai, Que era o que dicías de Max?